Nos estamos aquí porque Pimar non pretendía non concederlle os avales para a construción dun buque a Vulcano, o buque de 533, e estamos un pouco tamén porque pola situación do sector, non só por Vulcano, sino que todo o sector está pasando un momento delicado, con un montón de eres, con un montón de eres planteados e outros por plantear, e un pouco estamos como un pouco, eu creo que esta é a primeira manifestación de un proceso que vai durar bastante tempo, non? E o que se trata é un pouco de impedir que se sigan perdendo postos de traballo e que todo o mundo reclamar das institucións que poñan todo o esforzo para que non peche ningún estaleiro, que se manteñan os postos de traballo, non? Somos 127 personas en Vulcano, fixos de plantilla. Bueno, entre nós estamos moi unidos, non? De feito, temos... E 900 e algo, cando están as empresas auxiliares. Ben, a valoración da manifestación de hoxe para nós é positiva, xa que tuvo como CIGA pois un apoio do povo de Vigo, das propias institucións, o que é o Concello, partidos políticos, incluso da propia Xunta de Galiza, pero nós creemos que eso non é suficiente. O que creemos é que non vale que os políticos hoxe se achegaran aquí á manifestación para salir nunha foto, para mañán decir que teñen promesas e para decir que van a cumplilas e que despois eso non se transmita en nada, non? Cire, aquí a responsabilidade de todos, pero lógicamente dos nosos gobernantes, tanto da Xunta de Galiza como do Partido Socialista e do Goberno do PSOE a nivel do Estado, tamén. Entonces, eles son os que teñen que poñer solucións, non? O noso objetivo é seguir contratando buques, construílos e entregálos no prazo, con todo o traballo e riqueza que isto xenera. En Galiza, concretamente en Vigo, xa vivimos unha reconversión naval moi dura, cunha gran perda de postos de traballo. En Vigo, hoxendía, temos 7 ou 8 hosteleiros, pero están prácticamente funcionando coa man de obra toda empresas auxiliares. E as empresas auxiliares están pasando dun hosteleiro a outro, según a carga de traballo vai aumentando ou disminuindo, e no momento en que un hosteleiro peche, as empresas auxiliares se ven afectadas, porque os barcos, cando se empezan a construir, se empezan con un volumen de man de obra, conforme van collendo entidade o barco, pois se vai aumentando o volumen de obra, e unha vez que vai o barco xa terminando, vai baixando. Entón, se ser un hosteleiro, agora o que está pasando é que as empresas auxiliares, cando vais ao traballo nun hosteleiro, van pasando para outro. Se un hosteleiro se pecha, automáticamente non vai a sentir toda a plantilla das empresas auxiliares. Estamos todavía no inicio desta nova guerra, que se nos presentou nunha guerra que vai ser longa e dura. No futuro, imos seguir precisando do vos apoio para que o sector siga vivo e máis forte que nunca. Porque leva aí 21 anos, que como eu, que xa veño reconvertido a outras empresas, xa temos moitos anos, e onde vamos? Con 56 anos, subir alante aí de mala maneira, e onde vas? Eu creo que a bolsa afectou negativamente aos traballadores do sector. As bolsas de contratación pois era unha bolsa de traballadores que según que as empresas tiñan que ir a bolsa contratando según a antigüedade que levaban. Ora, ao suprimir esa bolsa, pode haber casos de traballadores que se pasen pois anos no paro sin coller un posto de traballo. E sobre todo, os traballadores que máis combativos e que máis están ao frente da reivindicación son os que van a padecer máis esa situación. Esperemos que a presión que poida facer a Xunta de Galiza e a presión que poidamos facer sobre Pimar para que realmente Vulcano poida ter eses avales que necesita para a construción do buque que está en marcha. Porque realmente o que está afectando é a un montón de traballadores, lóxicamente, das empresas auxiliares e as propias empresas auxiliares que son as que están sostendo o sector. Lóxicamente, eses avales é para pagarlle, lóxicamente, un traballo que eses empresas xa adelantaron como man de obra e como material para o barco que están construindo. Por lo tanto, o que non podemos é que as empresas auxiliares estén soportando unha carga sobre elas mismas que, lóxicamente, non é de recibo porque por parte das administracións non se dá unha salida ao problema, non?